O sector bateiro ten boas expectativas para este 2024. A Emexilla nas Rochas, logo dun ano complicado no que a escaseza puxo contra as cordas aos profesionais. O 2023 estivo marcado pola falta de mexilla nas rochas, o que puxo en xaque o sector bateiro o non ter cría de mexillón para as cordas. Este ano semella que a situación de un xiro de 180 graus, xa que volve a haber mexilla, polo que os profesionais non teñen dificultade para recoletala. A ver, o da mexilla é cíclico, é como todo o ano está sendo moi bon a mexilla, estamos collendo, é moi fácil collela, verdad, pero tamén é certo que todo o que se decía o ano pasado de que esquilmábamos as pedras e que arrasábamos con todo, non, vese que non é verdad, que se non foron moitos infundios como nos contra sector, cando levamos logo feito facendo 70 anos e se realmente fora así non teríamos cría este ano. Non é cuestión de que nos non sepamos coller o recurso, somos os primeiros interesados en ter recurso. A recollida da cría está a ser mellor, tendencia que esa garda se repita tamén na batea, aínda que aí entran tamén outros factores en xogo. Estamos no medio natural, nunca se sabe, as previsións non poden ser, non sabes como van ser, pero a previsión é que sí. O ano pasado hubo moita escasez, empezamos en xaneiro a ir a cría, hubo mal tempo, non había, tiñas que recorrer toda a costa galega e con moito traballo, este ano non. A verdad que hai bastante abundancia de cría. E entón vai favorecer que haxa máis desdoble, que haxa máis colleita. Máis do 90% da cría provén das rochas, aínda que se seguen explorando alternativas como os hatcheries ou os longlines. Que eu sepa, síguese investigando no de, na semilla de hatchery así, en canto aos longlines. Dependes da Xunta, de que a Xunta de Galicia autorice, o sea, é cuestión deles, e o resto non sei, pero, bueno, de todas nada vai suplir o do medio natural, é imposible. Sí, é toda, bueno, que un 99,9, porque que hai todo no medio natural, ben por captación, sí, ou ben porque acollemos na pedra. Os mexilloeiros teñen liberdade de movimento e poden coller a mexilla en calquera punto da costa galega habilitado. Sen embargo, no seu caso, aposta por facelo preto de Rianxo.